que estando xa casi presubiladas volven a vir a traballar con nós porque nos botan de menos. Eso é un síntoma claro de que as cousas entre todos e que todos somos imprescindibles para que proxectos como este sexan unha realidade. De verdade que moitísimas gracias a todos os traballadores deste Concello polo esforzo que facedes non só por este festival, non só por facer os proxectos reales, senón por todo o que se fai. Así que gracias a xente que hoxe estades aquí, outros que están fora porque non puderon vir, pero en todo, a todos os funcionarios, a todos os traballadores deste Concello e tamén a todos os concelleiros pola vocación e polo traballo, e aquí está parte dese resultado. Así que para eles e para todos os que hoxe nos acompañan, pídovos un aplauso.